1:21 da tarde aquí nos Estados Unidos, en Jackson, estado de Tennessee. Son Antón García Fernández coa camisola do Celta para comentar que o Celta volta o camiño da vitoria con ese 3-1 frente ao Elxe nun partido importante para non perder comba coa loita por voltar a Europa e, ademais, despois dun mes de abril no que tanto en xogo como en resultados pois as cousas non funcionaron para o noso equipo. E hoxe temos varios convidados para falar disto aquí neste directo do Bar Celeste. Non hubo directo a semana pasada por cuestións de traballo e cuestións personais, pero esta semana voltamos, non o martes, como normalmente facemos, senón hoxe, tamén por cuestións persoais e de traballo. O luns temos aberto o chat, como sempre, por se queredes facer preguntas, comentarios, matizacións, todo o que desexedes. E aquí está o Bar Celeste en directo e ao outro lado da liña cibernética xa está en Vigo preparada a nosa boa amiga celtista de pro, Susi Bugallo. Que tal, Susi? Como vai todo? ¿Qué tal, Antón? Bueno, saludos a todos los ouvintes. Pois encantada de estar aquí, encantada de estar todas as semanas, pero poder comentar unha victoria que últimamente non era o habitual, pois ven un poquinho máis animada. Sí, ademais con unha boa chaqueta, ¿no? Un bo chándal aí, gústame bastante o que vexo por Sí, aí. é da marca esta galega de Nikis Galicia, que fixeron a súa propia versión destas chaquetas vintage de Adidas. En lugar de poñer Adidas, pon Galicia Style. Hai cunha folla de carballo. Bueno, pois nada, aquí preparándome xa para o día das letras galegas aí en Produto versión galego, galega. como ten que Producto ser. galego. Moi Aí ben. estamos. Como os canteiráns que temos feitos na Madroa. Efectivamente. E tamén en Vigo está o noso amigo, profesor titular de Filoloxía Inglesa na Universidade de Vigo, tamén sempre coa súa roupa celeste, o noso amigo Jorge Luis. Bueno, que tal, Jorge? Como vai todo? Que tal, como estades? Pois ben, como ben dicía Susi, é un intre, está ben pois poder falar, no, dunha victoria, aínda que, bueno, sempre pois podemos falar, no, o mellor non é que fora un pouco espexismo, eu penso que non, pero, bueno, tamén hai que ter en conta pois o que tivemos diante, que tamén é importante, pero, bueno, tamén é certo que nos últimos partidos tivemos boas sensacións, aínda que non responderon os resultados, pero sempre está ben pois pechar unha racha de malos encontros con malos resultados, sobre todo, bueno, con estes que temos por diante, e aínda pois seguimos vivos, non? Eu non teño moita esperanza de ter esa clasificación europea este ano pola dificultade do que temos diante, pero, bueno, tamén, como non depende somente de nós, e outros resultados, pois, se deron, pois nunca se sabe, e ata o último día pois estaremos aí pelexando. Eu conforme con iso, no? Co que o equipo pelexe como pelexou o domingo, que tente facer cousas máis aló de 20-25 minutos. Penso que foi un partido máis completo que os últimos partidos que vimos. Mentras tiñamos pois, opcións matemáticas, penso que aí estaremos, no? Para intentar pelexar por esa... Non se sabe se Champions é difícil, Well non sabemos se habrá, Conference pode ser, nunca se sabe. Haberá que esperar a ver que podemos estar. E se quedamos o oitavos e non vamos, pois penso que non pasa nada, que pecharemos unha tempada bastante interesante. Eu penso que xa terían que estar pois a pensar en que se fai para o ano que ven, non? Ainda que sei que o tema europeo pois sempre é importante para eles, pero, bueno, aínda temos opcións e nunca se sabe. Hai que ir, pois, procedimento Simeone, no? Partido a partido. Efectivamente, e ademais, no Cube tamén no Cube clase a clase, as clases xa a piques de rematar, non? Sí, andamos con a derradeira semana, eu xa tiven os primeiros exames hoxe, porque eu sempre acostumo facer algunha proba na última semana de clase para non ter todo xunto o mesmo día,
si, xa andamos pois coa Facultade de Medio Gas e a xente xa pois preparada para a primeira tanda de exames que veñen agora e algunha xente xa pois pechada para a segunda tanda que virá en xuño, xullo. Moi ben, pois cambiamos de lugar porque no sur de Suecia está xa preparado tamén e ademais penso que ven de xogar un partido de fútbol. Verá un tanto canso, agardo que Ledo se conseguiron gañar, non o sei porque non tive a ocasión de preguntarlle, pero xa está por aí o noso amigo Cumbias. Joaquín Avellán, que tal, Joaquín? Como vai todo? Teso. Boas tardes. Como andamos? Xoguei, son partidos de 40 minutos. Xoguei 30 máximo. Teso. Pero gañamos. Bueno, porque a ocasión pasada dicías que perderades hoxe vitoria, non? Sí. Con doblete do celtista. Marcaches ti dos. Sí, que xogo de palomeiro. Se non marco non aporto nada. Pero bueno, sí. Esta jornada Suecia está a tope, Sí. Iba a decir, si algún pase de tacón aí espectacular. Exacto, estaba a pensar eu. Este equipo é un equipo industrial, é un equipo da Birmingham da Revolución Industrial. Producimos como en cadea, pero cero fantasía. Estilo de English Game, ¿no? La serie efectividad. Kick and rush. Pero bueno, un partido de baixísimo nivel, como, poderemos discutir que todos estamos contentos co partido e a vitoria do Celta, pero que é nivel máis baixo aí na Liga Española. Porque o Elche xogándose a Liga e tal, un partido que un Celta que estando en horas moi baixas, porque a min este partido tampouco que me convencera de moitísimo, estou contento e tal, pero... Aquí, mira, un comentario que fixo todo o mundo é que este partido, pois o centro do campo que noutros momentos e a defensa funcionou tan mal, aquí non funcionou mal. Claro, non funcionou mal porque o que se tiña diante era un equipo como Elche que non estaba por absolutamente nada. Entón, claro, sí, se o rival non propón te deixa, pois claro, así funciona todo, non? Pero sí é certo que o resultado foi moito mellor que as sensacións que percibimos no... Sí, tampouco que sentira que peligraba o partido, pero... No. Pero... En ningún momento. No, porque tampouco é o que dicen, non entendo como xogaron con ese plantexamento co que están non están todavía 100% tranquilos, non? Non, para nada. Pero bueno, pois non sei, Antón, non sei se por ali iba a primeira pregunta desta tertulia, pero... Sí, a primeira pregunta adoita ser normalmente as vosas sensacións do partido. As miñas están máis ou menos en consonancia coas vosas. Penso que o xogo non foi maravilloso, penso que o rival pois foi un rival do que eu agardaba máis polo que decides sobre todo. E o importante para min realmente é o que decimos no título deste directo, non? Vitoria moi importante para as opcións europeas do Celta, para fortalecer, para que continúen vivas as opcións europeas do Celta, aunque saibamos que son opcións sempre difíciles, pero tamén estou moi de acordo co que levamos dicindo pois varias tempadas xa, que a Liga Española está baixando moito en calidade, porque equipos que realmente están a xogarse moitas cousas, algúns o descenso, outros Europa e tal e cual, pois chegan prácticamente fundidos físicamente, mesmo anímicamente, en algúns casos, a estes partidos finais, e por iso é moi difícil realmente vaticinar o que vai ocorrer nestes encontros, non? Como vistes vos o Celta despois, neste partido, algunha diferenza en relación a ese mes de abril, que foi máis ou menos un mes horribles, non? Porque tanto polos resultados como polo xogo, pois o Celta no mes de abril foi realmente catastrófico, pero vistes algo diferente neste encontro ou non? A ver, eu estou moi de acordo co que comentaban Joaquín e Jorge, o que tiñamos diante. Eu esperaba moito máis dun Elche que se lembrades como empezou a tempada, prometía moito, era non sei, era dos equipos que amosaban un xogo máis dinámico e máis vistoso o inicio da Liga. A mí sorprendeume que incluso
cando o resultado se lles puxo a contra, tampouco vin unha reacción demasiado, non sei, non propuxeron nada demasiado arriscado. Tamén é certo que, aínda que eu vin moitas cousas positivas no partido para o Celta, é certo que hai unha mellora en defensa, pero en balóns aéreos seguimos pinchando moitísimo porque o Elche, agora mesmo, como diría Michael Robinson na súa época, non lle marca nin o arco iris, porque ocasións tiveron, pese ao pouquiño que fixeron, tiveron ocasións. Por alto, sí. Remates malísimos, que, bueno, en algúns casos ainda atinaron entre os tres paus, Radu pois fixo propio, pero sí que é certo que, bueno, entre que nós estivemos bastante atinados, que unha das cousas tamén máis positivas que saco do partido, que xente que viña de moito tempo sen marcar, como Borja, por exemplo, pois sí que, non sei, creo que a parte máis positiva, reencontrarnos co gol, e sí que viuse un Celta máis alegre, máis dinámico, con máis movimento entre liñas, coa fortuna que tivemos de cara ao gol, pois ao final caeu a moeda do noso lado. Sí, penso que foi un pouco unha das claves, ¿no? do partido, foi que xusto pasou o contrario do que nos pasa normalmente, ¿no? Temos moitísimas oportunidades e non temos unha tasa de efectividade, non somos quen de o mellor temos 4, 5, 6 claras e non conseguimos marcar ninguna así tan siquera. En este partido, pois foi xusto o contrario, non? Tivemos unha eficacia na área rival pois bastante gorda, non? Menos producción ofensiva, pero unha taxa de conversión pois bastante alta. E xustamente o Elxe o que fixo foi de nós, non? Foi moi impreciso na finalización, tivo un montón de oportunidades, maior número de disparos e incluso máis posesión, pero neste caso, pois neste partido non precisamos desa posesión, non? Tivemos moito acerto que tamén 2 goles xurdiron de claros erros de concentración e desaxustes moi semellantes ao que nos pasou a nós noutros partidos, aínda que, bueno, regalamos ese penalti, eu penso tamén, pois que era evitable. Un por partido. Que levamos unha xeira de dar aí agasallos dese tipo que realmente é tremendo, non? Pero incluso así, pois bueno, a vitoria pois estivo moi baseada neso, non? Xestionar o espazo non tendo o balón, moita disciplina defensiva tamén, porque non había moito que propor diante, e unha máxima eficacia nos disparos, non? E claro, ante un rival que ofreceu, pois sí, maior volume ofensivo, pero sen precisión e sen fiabilidade, pois bueno, pudemos gañar, non? E penso que unha das claves pois foi esa, non? Bueno, eu non tiña, porque ás veces teño a costume de mirar as estatísticas do partido, cando remata. Mirei agora, posesión 33-67 para o Elche, unha barbaridade. Unha barbaridade, sí. Tiros 6-15 para o Elche, e logo unha estadística que non é moi fiable, pero que son os expected goals, 1-2 para o Elche. Tamén eu creo que contan con que Iago tirou coa dereita e Borja coa esquerda. No, eso conta, eso teñen en conta as máquinas. Que tampouco o fútbol tampouco que velo con calculadora, pero refrenda un pouco a sensación de que tiña eu, de que un Elche moi estéril e se xerar unha sensación de agobio. Para mí xogou un partido como os que xoga o Celta ás veces, porque, por exemplo, contra o Villarreal foi un pouco isto, non? Non tan disparen estatísticamente, pero o Celta, pois, o Villarreal tamén regalamos 2 goles, empezamos o partido 2-0 e fora, 2-1 e, bueno, e logo a remar para intentar conseguir un empate que non chegou. Pero, bueno, o Gallá que isto sirva para, polo menos, pois son 3 puntos vitais porque perdeu o Getafe, porque o Athletic Club xa está aí con nós e o rival, o Athletic Club e o rival, porque a Real Sociedade xa ao gañar a Copa xa está fora.
xa vai por outro camiño. Vai estar a cousa ali. Ese vai ser o partido, el partido co Atleti, realmente un partido de puntos importantes para as aspiracións dos dous. Tamén temos unha outra ocasión importante se conseguimos puntuar co Levante na casa, non? Eses 3 puntos, pues, de cara ao partido co Atleti, telos dentro do bolso sería moi importante, non? O galla que o Atleti gañe mañá. Claro, pero ese va a ser o partido, sí. Claro. Sí, efectivamente. No, que dicía que menudos 4 partidos, porque temos Athletic Club e Atlético de Madrid que están xa a xogar, pois o Atleti, sabes, Champions, non, anda aí a pelexa, o Athletic Club, o noso rival directo tamén por postos europeos, el Levante Sevilla, que se están a xogar a vida. O de Sevilla, cuidado. No descenso, e que hoxe o Sevilla xoga hoxe contra a Real. Sí. Entón quedan os 4 partidos que tela. O Sevilla, non sei, podría darse o caso de que no derradeiro partido xa chegara descendido o Sevilla. Sí, sería improbable, pero sí. Pode ser, sí. Claro, Levante está mellor do que pensaba, Levante, No, es que... Está un punto está a mirar a clasificación, está un punto por debaixo do Sevilla, agora mesmo, pero o Sevilla ten un partido menos. Es que visto o que nos pasou co Oviedo, claro, o Levante tampouco podes dar como partido de 3 puntos seguros, porque, claro, eu ainda estou lembrando os 6 puntos, ¿no? que deixamos contra o Alavés e contra o Oviedo, ¿no? Entón, claro, que agora mismo teríamos, pues claro, máis tranquilidade, ¿no? Claro, é que pero bueno, tamén os demais perderon cousas, penso que estamos aí todos na mesma pomada agora mesmo, pero claro, é importante, pois iso, o Levante sí que ten máis opcións, ¿no? de tamén pelexar como Sevilla. Tamén un momento para enfrentarse co Atlético de Madrid que non é un momento malo, certo, a nós, porque eles están tamén preocupados con outras cousas, entón, bueno, non é un partido para tirar, ¿no? Se pode puntuar, o mellor puntuar ben, pero sí, temos aí... O Atlético leva dúas xornadas xogando co Atlético B, con equipo... Lóxicamente, que logo... Claro, eso es así. Se pasan a final de Champions, o Gallá, vamos, tanto como espectador como aficionado celtista, que o partido de mañá vaya a prórroga e penaltis. É un desgaste histórico. E que cheguen fundidos, sí. Que xogue o... Ia decir que xogue o fillo do Cholo, pero sí, o fillo do Cholo xoga... Adoita xogar. É bo xogador. É bo xogador, sí. É bo xogador, incluso deberíame decir. Ten un pouco ás veces o mesmo carácter co pai. Bueno, de tal pau, non? De tal pau. Digno fillo do seu pai. Non ser, porque é difícil, pero semellante sí. De todos os xeitos, para min está claro que a posible clasificación do Celta para Europa pasaba precisamente por esta vitoria fronte o Elche na casa, non? Porque efectivamente se vemos aí a clasificación, vemos claramente que o Celta levaba varios partidos perdidos, 3 seguidos, e unha vitoria neste partido dá esa opción. Ademais, tendo en conta que houbo unha derrota importante que é esa do Xetafe, porque deste xeito o Celta encara eses últimos 12 puntos con 3 puntos de diferenza con Xetafe e tamén con Athletic Club, non? Entón, penso que se o Celta tivese empatado ou tivese perdido o partido fronte ao Elche, pois as posibilidades de Europa xa estarían moito máis baixas. E esta vitoria, xunto coa derrota do Xetafe, penso que reforza un pouco, non? Sei que pensades vos as posibilidades do Celta de voltar a competición europea, non? Sen dúbida. Sería para a Conference, como está reflexado aí, que o quinto é Real agora mesmo. Bueno, que tamén faltan moitas variables, porque tamén se o Atlético gaña Champions ou o Rayo tal, poderíamos ter unha praza extra para Europa. En ese caso, pois teríamos que ver se irían dous equipos da Liga
a Conference ou 3 a Europa League. Non sei como estaría a cousa por ali, pero bueno, que todavía falta unha variable extra por ali. Porque no caso de que... sobre todo vindo que outro día, pues, o que se esperaba, ¿no? que a plaza extra pues, fora segura, con toda seguridade para Alemania, despois dos dos... Ollo o Braga, Claro, e o Braga que gañou 2-1 o Friburgo, pues esas semifinais se poñen moi interesantes, ¿no? Tanto por un lado como por outro, ¿no? Co cal, bueno, aínda esa plaza extra aínda está por ver ata iso. Penso que ata o final vai haber opcións de estar aí, de depender de nós e intentar, pues, sacar os máis puntos posibles, ¿no? Se gañásemos en San Mamés, que claro. sería... Claro, eso sería unha vitoria a 6 puntos. Pero eso sería moi sí. Pero non vexo o Getafe levantando ata 53 puntos agora. Quero dicir, non creo que o Getafe aprete moito ao final. Se apreta, o Getafe vai a Europa que lle fagan un monumento a Bordalás, porque o plan que ten. Miña nai. Se queixámonos de como xoga o Celta a veces, pues imaginad. No, é que realmente... Quer dizer, que o Getafe este neste momento sétimo da Liga co xogo que ten feito, madre mía. Sí. É unha mostra do que comentabas, ¿no? De que realmente o nivel é tremebundo este ano. O Osasuna non chega moi ben, pero ten un bo plantel, Sí, é que que o Osasuna penso que está xogando moito mellor. De feito, outro día case tivo opcións de gañar o Barça, fixo un partido bastante bo. É unha mágoa, non? Eu entendería que o Osasuna estivese sétimo e non o Getafe. Totalmente. O xogo, ¿no? que desplegou, pero o Getafe realmente mesmo Rayo, ¿no? Ten feito mellores partidos que o Getafe. O tema é que para estes partidos unha variable que temos que ter en conta é que o Celta vai xogar cunha defensa en mínimos. Sí. O Celta... Antón, como é posible que o Celta de Vigo agasalle un penalti por partido? Sí. É que sempre pasa o mesmo, pasa o mesmo. Pero eso tamén é unha boa mostra de que a defensa está como está. Claro, é que levamos tempo falando diso, ademais, do feito de que o Celta pois ten unha defensa na que cando falta Starfel pois hai moitos problemas. É unha defensa que non é realmente unha defensa de garantías, sobre todo nesta parte final da tempada. Penso que a defensa foi de máis a menos ao longo desta tempada e especialmente cando faltan algúns xogadores importantes, pois a defensa sínteo moito e sínteo tamén a relación co porteiro, non? Con Radu, porque iso tamén ten moito que ver. Cando a defensa funciona, o porteiro funciona e viceversa, non? Entón, bueno, penso que esa é unha cuestión da que haberá que falar en verán, porque está claro que a defensa ao longo desta tempada convertiuse nun dos puntos máis febles do equipo, non? Entón, bueno, cando se fala da importancia dos canteiráns, eu estou totalmente de acordo, pero continuo a dicir que algunha fichaxe importante ou notable para a defensa sería algo que habería que pedir, non? Habería que pensar niso e despois no medio do campo pois outro tanto, non? Nesta parte final da tempada está a notarse moito a febleza, non, do medio campo tamén. Entón, eu o que estou dicindo é que non é o mesmo afrontar unha tempada vindeira en Europa que sen Europa, isto está claro, pero tanto se o Celta se clasifica de novo como se non, hai que reforzar algunhas das liñas deste equipo, non? Sobre todo a defensa, creo eu. Non sei como vedes, pero... Defensa... Home, temos Álvaro Núñez, que non fixo mal partido. Non fixo mal partido Álvaro Núñez, na miña opinión. Pero bueno, non sei se vai xogar ali de central o ano que ven en liña de 3 ou máis de carrileiro, un pouco suplindo os minutos de Mingueza no caso de que parece que vai pasar, que vai fichar por outro equipo como axente libre. Non sabemos todavía o que vai pasar, pero sí sabemos que o Celta precisa reforzarse para... Porque este ano, bueno, foi ben as cousas, saíron ben as cousas e a Liga está moi baixa, pero
Sí, o que pasa... Imagina 5 puntiños menos nun ano forte, que estaríamos aí metidos no descenso, cuidado, chegar fundidos ao final. Bueno, porque caímos moi pronto tamén na Copa, pero está claro que temos a experiencia deste ano de que non estamos para 3 competicións. Malamente estamos para 2. Entón, botando a vista atrás o que pasou esta tempada, deberían tomar nota e pensar en reforzos. Viuse no centro do campo, cando marchou Fran Beltrán, que tamén ao final faltaba xente de peso que lle des un pouquiño de contundencia ese medio campo, e na defensa no momento no que non están Starfelt e Marcos Alonso, notámolo. Sí, se nota moito realmente, porque non hai tampouco moitas opcións, non? Pode faltar un, pode faltar outro, sempre pois tes mecanismos para compensar e que un dos dous sempre este, non? Sempre mellor que este Starfelt, penso que está máis completo que Marcos agora mesmo, pero claro, cando tes ese problema de que os dous non están, tes esas fallas por todos lados, e se sumas que tampouco podes contar pois con Vecino por diante, tamén estaba xogando pois Moriba regular, no? Que tamén outra cosa boa do outro día foi que Moriba volveu outra vez a xogar un partido moi completo. Entón, claro, tamén se nota. Aí, pois, sentiu menos porque Moriba funcionou moi ben. Pero penso que xunto con Jude Law do mellor, no? que se fixe, no? Pelexou moito. Vou responder un momento a Abraham, non sei se podes poñer o comentario. Sí. Da defensa e tal, respecto a Joel, Manu e tal, porque eu tamén vexo moita xente respecto á opinión de que os canteiráns tampouco están facendo Joel, Javi, a min dos tres de Joel, Javi e Manu, o único que me parece de un nivel un Celta que aspire para Europa é Javi Rodríguez. Sí, eu tamén estou de acordo. Porque é certo que, a ver, son xogadores de primeira división, quero dicir, son bons xogadores, por definición, pero ti compara o nivel de Joel Lago, se queremos competir, se queremos estar en medianías, pois sí, podemos tirar con canteiráns que non son malos xogadores para nada, e que quizás poden rotar e ser suplentes en algún momento, pero ti compara a calidade defensiva que teñen Joel Lago e Manu Fernández cos defensas dos centrais do Osasuna, o Yomo, centrais de outros equipos, Catena, non falo xa de niveis, os centrais da Real Sociedade, outro nivel, pero que están a anos luz do que temos. Temos que apostar por ali tamén, porque sen Starfelt, para mí esta defensa foi o gran debe do Celta. Un Celta que costaba xerar moito, tal, pero que esta defensa... O Friburgo, canto lle costou o Friburgo marcarnos 6 goles? Nada, moi pouco. E logo, pois, o Friburgo vai a Braga e marca un e perden o partido, que tampouco era o Bayern de Múnich. E contra nós, que tardaron 10 minutos en marcar o primeiro ali. Sí. E aquí, porque bueno, marcaron un golazo, pero que se o Friburgo quere marcar 8 Celta, marca 8. Non sei. Non me convence... Para o día a día na Liga e para sobrevivir partidos contra equipos pero se estamos falando dun proxecto ambicioso, creo que os cartos teñen que ir na defensa. Eu en xeral, Joaquín, estou de acordo co que dis, porque además levo dicindo bastante tempo, pero sí que é certo que no partido do Elxe sí que a defensa fixo un bo traballo. Niso sí que estou de acordo con Abraham, porque as ocasións que tivo o Elxe en xeral foron ocasións nas que os xogadores que remataban de cabeza ou non estaban en xeral ben marcados, estaban en riba os defensas. En este partido en particular penso que a defensa non se notou tanto e o Elxe tampouco puxo o Celta en demasiados problemas, pero en xeral estou totalmente de acordo con o que comentas da necesidade de reforzar a defensa e tamén da necesidade de que eses xogadores como Joel Lago, por exemplo, non? O Manu, como di Abraham, ten bo toque de balón, etcétera, pois vayan mellorando e vayan evolucionando, non? Tamén, porque esa é outra cousa importante, que os canteiráns non evolúen por si mesmos. Teñen que ter xogadores ao seu redor que os axuden niso, non? O adestrador tamén, pero tamén os xogadores que xogan con eles, non? Entón, esta idea de que se un pide máis reforzos na defensa, por exemplo, está en contra da canteira, a mí pareceme unha equivocación. Do mesmo xeito que non están en contra pois de reforzar o equipo aqueles que siguen a canteira e apoian a canteira. Eu penso que todo celtista en realidade
debe apoiar a canteira, pero hai que apoiala tamén un pouco cun pouco de cabeza, non? Penso eu. Sí, pero tamén é claro que, pois, xusto, ese comentario de Abraham que pos aí é fundamental. Xusto nun partido onde mellor funcionou tamén coincide no tempo con unha proposta do Elxe un pouco distinta e tamén que houbo pois unha boa actuación de Moriba no centro de campo e houbo tamén un traballo que non está moi acostumado a facer de Fer López facendo cousas destas que non se ven, non? Tivo moito traballo de xestionar o espazo, de contener, non? O traballo de contención nesa parte alta que realmente non vimos a todo agora e funcionou moi ben. Realmente foi capaz de facilitar moito as cousas aos compañeiros, non? Sí que outra vez pues, tivemos un bloque interesante, ¿no? para responder claro, ao que pues, o Elxe propuña que non era tampouco demasiado. Tamén é verdade que, por exemplo, esta vez, cando había un ataque ou cando había un córner, que houbo varios, non había a sensación de pode pasar calquera cousa no córner. Esta vez non. Tiñas claro que o córner era pues, unha xogada máis que non plantexaba moito problema, non? Iso tamén depende un pouco do que propoñe o rival, non? Claro, é que iso, non? E o Elxe propuxo pouco. Tanto como se xogaban, realmente o plantexamento do Elxe, sobre todo se comparas, pues, como decía Susi antes, ¿no? O que fixo a comezo da Liga, ¿no? Que foron realmente partidos de moito nivel, de moito xogo, de moita resolución, e realmente, pero bueno, un pouquiño tamén o que lle pasou o Español, ¿no? Que tamén estivo aí arriba en postos tremebundos de cuartos, quintos, e leva pues, unha chea de partidos... Menudo desplome, Es inexplicable. Pero inexplicable. Inexplicable. O Celta pasou un poquinho iso este mes, que os equipos teñen altos e baixos, pero ese nivel de desplome de ir... Que iba? Chegou a ir quinto moito tempo, non? Chegou a ir cuarto, incluso. Cuarto. Sí. E agora que quizás despois está xogando con descenso, Cuidado, que as ligas son moi longas, ter regularidade é moi difícil. É moi difícil, sí, moi difícil. Ao final a diferenza de puntos entre uns e outros non é tan grande. Cando miras, igual agora que quedan 4 xornadas así, pero na primeira rolda non había tanta diferencia entre o quinto e o que estaban no posto 12, 13, 14, pero sí, o que dicía Jorge a mí pasoume un pouco tamén, que incluso tralo penalti que marcou o Elche, que normalmente cun 2-1 entrache o medo no corpo e pensas, xa estamos aí, xa non van a empatar. Non tiven esa sensación o domingo pasado, non é que esteas totalmente tranquila pensando que non se pode torcer o partido, Sempre pero... se pode torcer. Sempre, co Celta sempre... O do Alavés, eso foi eso, é moi tremendo. Iso pensa mal e acertarás, co Celta funciona. O momento do penalti foi ese instante do partido onde todos pensamos, hostia, que o mellor aquí estamos aí un 2-2 tal. Imos metelos no partido así... Pero bueno, realmente o que sucedeu é que non se meteron no partido, é que despois dese 2-1 seguiron facendo o mesmo que estaban a facer e nós, pois, o mesmo que estamos a facer, que era, pois, propor máis, non? E logo, claro, pois, se conseguir ese momento, esa xenialidade do 3-1, que realmente foi un golazo espectacular e un xogadón increíble, pois realmente... Non lle afectou o Kraken a presión, Non. Este tío, dá igual todo a este tío. Tamén hai que recoñecer que o segundo gol, o de Iago, foi un golazo supremo. Foi un golazo tela, E mira que tivo varias, ¿no? Destas que ti estás vendo a Iago que cando non é capaz para e ti ves que seguro que está pensando esto con 5 anos menos me metía seguro, ¿no? Claro, ainda así, Jorge... É capaz de facer un control espectacular e marcar a primeiras un golazo increíble. Para mí foi un dos destacados, realmente. E sobre todo, outra cousa que, claro, que tamén houve outra que lembrades, supongo todos, ¿no? Que non xerou unha ocasión, pero ese taconazo que lle mete
para saída de balón. Para a saída de balón, que arrastrou, o sea, que quedou con 6 do Elche ao seu redor e deixou todo o campo libre, que en ese momento todo Balaídos hizo Se foi unha cosa de, que calidade, ¿no? Como un pase toreiro aí. O rapaz que se senta diante de min estaba así, mirou cara atrás, cara a nós, dicindo, pero que foi iso? Que foi iso? Estaba, Agua que logo pues, non fora nada, ¿no? Pero é que son eses detalles de calidade que realmente pues, segue a ter tremendo. Esos detalles de calidade que se as fan Mbappé ou Vini, estás a mirar a xogada repetida na moviola 140 veces. De feito, Bellingham tivo un taconazo semellante no partido do outro día, que foi menos limpo, quizáis, co que fixo o Williot, e o vino máis veces co do Williot. Entón, bueno, ao final é que o que hai, non? Iso que sempre ocorre. Mbappé ata poñen as fotos en vacacións, non? Que eso as de Iago Aspas penso que non teñen interese, non? Probablemente non teñen moito as de vacacións, pero o que si é certo é que cando sae Iago Aspas do terreo de xogo neste partido, coa ovación do público, pois a mí encollese un pouco o corazón porque dá a sensación de que pouco a pouco chegamos ao final dese tipo de cousas, non? Pero, dende logo, foi para mí... E do público e dos rivais, o propio adestrador do Elche tamén saudouno, Dituro tuvo un xesto de darse a volta e aplaudir, ¿no? De cara á grada de animación, que tamén son toques realmente de... Se che gusta o fútbol, é o que decimos sempre, non se entende que asubíes o rival cando ten esa calidade, non? A todos nos gusta o fútbol e sabemos recoñecernos nos equipos rivais cando ten xente desa calidade, non? Este comentario de Abraham de hai uns minutos ten moito que ver co que ocorreu neste partido. Di, lo que pasa es que asociamos buen juego a circulación de balón, pero hay más facetas en el juego como la colocación sin balón y en eso el Celta no estuvo mal. Penso que neste partido, estou de acordo con Abraham, os movimentos en balón, por exemplo, de Jutglà, de Borja, de outros xogadores, foron moi importantes, non? Foi o que realmente fixo que o Celta tivese un meirán de control do encontro, porque con certa facilidade abría algúns espazos, facía, ademais, outra cousa que me gustou, ademais diso, neste partido, penso que yo dixen a Jorge por mensaxe privado onte, foi que o Celta saiu metido no partido, non? Que iso levaba un tempo a ver que non estaba a correr, non? Que xogaba, tampouco é que xogase moi ben o Celta, xa dixen que non me gustou demasiado o xogo, foi un partido bastante discreto en xeral, pero sí que os xogadores entraron, polo menos nos primeiros 25-30 minutos do encontro, moi metidos no partido. Despois foi a cousa diluíndose un pouco, non? Esvaéndose un pouco, pero sí que isto ocorreu e o que comenta Abraham pareceme importante neste partido tamén. Sí, é que para min tamén foi crucial, ¿no? De feito, a ver, comentaba antes Joaquín a estadística, e realmente a estadística é o que di, se non tes posesión do balón, ao final o que tes que xogar é cos espacios sin el. En este partido fixemos moi ben, ¿no? É realmente unha boa parte, de verdade que é sempre máis vistoso, pero ese traballo de que se ve moi ben, se ve casi mellor no campo do que a xente o ve nas retransmisións, ¿no? Porque no campo tes esa sensación de ver as pezas como se están movendo, e cando ves como os xogadores pues, se moven sen balón. Tamén menciona Abraham no comentario o traballo de Javi Rodríguez, que realmente fixo un traballo moi bo nesa característica, ¿no? De intentar pues, xogarse nel. E o traballo que fixo Jutglà, tivo 2 ou 3 ocasións de gol, pero que fixo moitísimo máis traballo sen ter ocasións de gol para o equipo. Foi un pesadelo tremendo para os xogadores do Elche. Está encadenando 2 partidos ou 3 bastante bons, non? É o mellor atacante da final de tempada do Celta. Totalmente. Foi cara arriba sempre, gol a parte, está conseguindo facer moitas cousas, non? No, sí, a mí estaba a gustar moito Jutglà. Sí que me parece que fai un excelente traballo de sen balón e de traballo de cara aos compañeiros. Igual co balón nos pés non tomas mellores decisións, ás veces, pero que un poquinho que me falta con un poquinho de acerto a hora de tomar decisións ou
o dar ese último pase ou a hora de encarar portería, pero o traballo indudable. Sí que tivo unha que ia dentro, pero Dituro fixo unha parada moi boa coa man, sacou unha man destas tremendas, e penso que tamén o premio do gol tivera sido importante para él, non? Pero penso que quedou contento, porque era consciente que fixo un traballo bo, e xusto foi un recambio importante, non? Porque, bueno, saiu despois de facer ese traballo. Penso que son partidos que, aínda que non marques, pois non queda descontento co traballo que fixo, non? E claro, foi tamén cando entrou Borja e Williot, e claro, tamén aí se notou, non? Que entran dos xogadores que están tamén nunha boa parte da Borja, pois é verdade que remata a tempada bastante máis fundido, non? Porque fixo un traballo ao comezo en Europa pois inmensísimo, estáse a notar, pero bueno, está tamén para isto, non? Para que cando está ben, pois pode xogar 20 minutos, 25 e dar opcións, non? E facer un bo traballo, non? Sentoulle ben, penso que esta vez sí que por forma física foi un acerto a titularidade de Aspas e a suplencia de Borja, porque xusto cada un estaba para os tempos que podía estar ao 100%, non? Eso foi... 13 goles en Liga, Borja. 13 goles. Un bon número. Como vistes a Iago Aspas xogando con Fer López? Porque isto é algo que non ocorre moito no Celta de Claudio, neste partido sí que estiveron xuntos no campo, non? Pois penso que non se asocian mal. De feito, que ahora mesmo non lembro, pero penso que foi nun partido europeo onde tamén xogaron xuntos unha vez e non funcionou mal, quero dizer, porque, bueno, poden complementarse bastante ben, non? O que pasa é que penso que neste partido, por como estaba xogando Fer, non foi unha asociación tan efectiva, non? Como noutros tempos, porque xustamente estaban tendo roles inversos, non? Normalmente, cando xogaron outras veces, Fer hacía de Iago e Iago hacía o que estaba facendo Fer neste partido, non? E aquí foi ao revés. Iago estivo como a case sempre, non? Buscando, dando cara adiante, recibindo máis que pasando, e Fer estivo nese rol, non? De controlar un pouco máis o xogo e pasar máis, que funcionou, bueno, non estivo mal, distinto, pero non funcionou mal. Tampouco tivemos moito balón, para que non, claro, que non se pode facer. Sí. Con 30% de posesión, pois tampouco podes algún detalle, pouco máis. Filtrar, non? Detalles. Para min, sei que non é a pregunta, pero para min o mellor socio neste plantel de Aspas é Mingueza. É co que mellor se entende, na miña opinión. Un amago que Mingueza non está no seu mellor momento, claro. Sí, era o que estaba a pensar, que Mingueza da primeira volta, sí, eu tamén opino como Joaquín. Non vai xogar moito, a to que queda, porque, bueno, sabes tendo un pé fora xa, probablemente a cabeza noutro sitio tamén, pois... A quen lle queres meter máis minutos agora? A Álvaro Núñez, de ver como se adapta poñendo a Javi Rueda, tal. Quero dicir, se non renovar, que tampouco hace falta botar a grada a ninguén, como se hacíamos na época dura. Esas son cousas do pasado, Joaquín, non? Sí, esas cousas xa non volto, non? Bueno, pero eu entendo que se tes 4 partidos de Liga que quedan, tal, non sei que, tampouco estás brillante, porque, ainda que Mingueza ten os seus detalles, sempre que quen de dar ese pase que desequilibra o partido e tal, os minutos van ser para a carreira de Javi Rueda, creo eu, vamos. Non, está claro, non? Sí, pero bueno, é normal, Que tanto Carrera como Javi Rueda están facendo un traballo bastante bo, entón, claro, é lógico, non? Que estén aí máis Carrera quizás, pero Rueda fixo un partido bastante bo outro día. Tamén eu penso que de non ter o cartón amarelo, pois o mellor ese cambio ou non se produce ou chega máis tarde, non? Pero tamén foi unha boa táctica de decir, vale, non vou arriscar, pode pasar calquera cousa, entón sentamos tal, pero fixeron até ese momento, fixo un partido bastante bo, non? Tamén. No, Rueda e Carrera están dando un moi bo resultado tamén. Sí, a mí cada vez en defensa aportan bastante máis que Mingueza, son moito máis fiables en defensa do que... Sí. A mí me gusta moito Javi Rueda, cada vez máis. A mí tamén. Sí, está porque lle falta un pouco de finura nos metros finais, está conseguindo esa finura con partidos e tal. Ademais, neste partido, penso que os trocos tamén funcionaron, non? Porque, sí, entrou Mingueza, pero entraron sobre todo Borja Iglesias e Belio Svedberg, non? Tamén entrou Manu Fernández, entrou el Abdelawi,
pero a entrada de Borja, a entrada de Svedberg foron moi importantes, non? O turista. Fíxate que a min o que menos me gustou neste partido foi el Abdelawi. É unha mágoa, porque é un xogador que sempre que saía tiña velocidade, tiña, pois, desmarcaba moi ben e realmente facía un planteo. É verdade que tamén polo xogo que este estaba a facer non era un partido para as calidades, no? que ten el Abdelawi de irse rápido de tal, porque non era ese o xogo que se estaba a ver no campo, non? Pero realmente non foi o único dos cambios que me pareceu que aportou pois pouco, non? Claro, que el Abdelawi a min pareceme que un exemplo, non? Do que dicíamos dos xogadores máis xoves e dos xogadores da canteira, non? Que teñen que evoluir e que vaya xogando minutos, que vaya sentíndose un pouco máis importante, que teña presenza, penso que é importante. Outra cousa é que pois terá partidos nos que non será importante, nos que non xogará ben, nos que non aportará tanto, pero noutros casos sí que o fará, non? Pasou con Svedberg e xa están a falar dos millóns polos que van vender ou polos que poden vender. Non digo a directiva, falo da prensa e tal, da prensa, das redes sociais, etc. O turista é un xogador moi particular. O turista... Escoitaches, non? Que Giraldes chamoulle turista a Svedberg. Sí, pero explica un pouco por qué, a que significa iso. No, dixo Giraldes. O ves o tío aí, o tío aí medio empanado, no calentamento. Pola frialdade, porque parece que vai de paseo, que pasaba por ali. A chaqueta, estaba vendo no quecemento tal, o tipo coa chaqueta, cos pantalóns curtos, tal, non sei que. Parecía un turista, dixo Giraldes. E logo o tío ve aquí e remete o partido. É un xogador moi particular o turista. É capaz de sair 3 partidos de cara e non facer nada, e logo xoga 15 minutos os seguintes 2 partidos e destroza o Betis cando quere, fai un pase de tacón, marca un gol de exterior. É un xogador moi particular. Pero tamén é verdade que este ano sí que está tendo un pouco máis dentro desa irregularidade, un pouco máis de regularidade, ¿no? De ter máis partidos onde é determinante e rompe un pouco que os partidos onde pues, non aporta, ¿no? E penso que todos pensábamos que esta era a tempada, ¿no? Onde Williot pues, podía empezar a facer iso, ¿no? Chega a ter algún partido destes pues, tontos, ¿no? Como sempre comentamos, pero quizás sí que tivo un chisco máis de regularidade que o ano pasado. Está mellorando, sí, desde logo que sí. Está mellorando. En Europa foi moi importante, sí, un xogador. Pero, bueno, é un xogador que non sei, é moi difícil de catalogar, de decir, porque incluso cos súas virtudes e os seus defectos, ti máis ou menos tivese un Teito e un Chan a Hugo Álvarez, por exemplo, ou a... Bueno, Jones tamén é difícil de ver, pero bueno, pero é un xogador que non sabe se vai ser un xogador que rebente e vai ser unha estrela do fútbol mundial ou vai ser un xogador que quede aí no medio, sempre irregular e tal, non sei, un xogador que a mí non son capaz de definilo, porque o taconazo de outro día, a que clase de psicópata, de xenio loco, porque hai que estar tolo, totalmente tolo para nun partido no minuto 88 que queres que se remate tal, encontras ese recurso que solo él podía facer. E logo, pois, aínda por riba o faz e Borja remata ben coa esquerda, tal. E xa está, pois, unha xogada que recordaremos durante moitos anos. E ademais era o único recurso que podía ter para colar o balón desa maneira, ¿no? Tamén é certo que eso se xuntou, como ben di Joaquín, co momento de que Borja non o pensou nin cero coma. En canto chegou, pam, ¿no? Que é o que hai que facer ante esas... Claro, é dianteiro puro, ¿no? Canto máis pensas, peor, ¿no? Que ás veces pecamos un pouco de excesivo pensamento, ¿no? Hai momentos de ter tiros claros que non acertamos porque pensamos moito, pero xusto cando non pensamos e cando hai esos automatismos, ¿no? de talento e de dianteiro. Efectivamente. Claro. Pasoulle as dúas cousas a Enteca do Rayo Vallecano nunha ocasión que só diante do porteiro pensou demasiado e rematou mal e no segundo gol pois simplemente disparou e o balón golpeou nun defensa e para dentro, non? Entón, ás veces hai que como di ás veces Fernando, hai que tirar, non? Hai que tirar e hai que tirar. Claro, hai que tirar porque que eso así.
E tamén estou de acordo co que aquí di en absoluto de que non podemos pedir que os máis xoves sexan infalibles porque son bons e teñen que ter erros. E voltando a Svedberg, Abraham di que ten bons números este ano e a verdade é que é un auténtico crack cunha calidade que fai que mereza a pena pagar unha entrada. O interesante para min de Svedberg é que este ano dá a sensación de que se está a converter nun xogador con máis profundidade, porque xa non é que marque goles ou que arrastre defensas e abra espazos, senón tamén as asistencias, non? Que dá esa visión de xogo que ten, que penso que está a medrar, está a mellorar, non? E penso que iso pode ser importante para él, porque sí estou de acordo que é un xogador especial, non? Tamén hai que dicir que moitos dos xogadores que eu teño vistos no Celta que proceden de Escandinavia son xogadores especiais, non? Eu lembro a Dan Eggen, por exemplo, que era un xogador que mesmo na súa vida persoal, pois era un tipo diferente dos demais, non? Que mercaba discos de heavy metal e de música clásica de ópera e que os escoitaba antes dos partidos, non? É dicir, que un xogador ás veces ten que ser máis do que é simplemente no campo. É unha persoa, non é unha máquina, bueno, pois pode ter os seus erros e despois tamén momentos importantes de acerto, como estamos a ver no caso de Svedberg, que eu penso que esta tempada sí que está a mellorar, está a evoluir dun xeito moi positivo. Sí, está a facer cousas un pouco máis completas do que fixo ano pasado, non? Eses recursos, non? Que decía Joaquín tamén, de sacarse cousas da manga en momentos de presión que xustamente parece que non lle afecta moito, non? Que esa presión é moi calmado, pois realmente onde, bueno, pois saca cousas, non? De moita calidade, non? E lle ten pasado moito nesta tempada, aí non é unha cousa illada, non? O fixo en moitos partidos, non? Eso, pues, está a converterse nun xogador máis completo que o ano pasado. Por suposto. Mentouse por ali a Brian Zaragoza. Non se sabedes que xa está confirmado que a Roma non vai executar a opción de compra. Home. Amigo, que faz? Que faz, rapaz? Pois mira, para mí é unha mágoa de Brian Zaragoza, porque é un xogador que con outra presenza psicolóxica o mellor. Pero iso é máis difícil de ter, Antón. Iso é máis difícil de ter. Efectivamente. Pero que ese é o problema, non? Eu penso que era un xogador que podería ter aportado moito, pero que negouse a aportar, non? E ainda por riba, pues, ten esa sensación de son mellor cos compañeiros, non? Iso, pues, tampouco é unha cousa boa para progresar. Tampouco creo eu que o Celta, a directiva do Celta, cando chegou esta opción, o pensase moito, No, recordade que se quedáramos por encima do posto número 11, que posiblemente íamos a quedar, tiñamos que pagar 12 millóns por Brian Zaragoza. O fichase do ano que ven sería Brian Zaragoza. Sí. Para como gran fichase deste proxecto, quedouse bastante atrás das expectativas. Non sei que pensades do que di aí en absoluto, non descartéis que vuelva libre al Celta al tiempo. Aquí era feliz de la mano de Claudio. Non sei eu será tan feliz. Non o teño tan claro, porque eu non o vin adaptado en... Se tivera sido máis feliz, non sei. Claro, vin un partido 2 solamente onde mostrar a felicidade, non? O resto sempre tiña outras cousas, non? É unha pena, non? Pero bueno, Antón, como xa decimos, vos cos pés hai moitos xogadores. Sí. De cabeza... Os que están en primeira división moitos anos son porque teñen boa cabeza tamén, Sí, ás veces sí, non sempre, pero ás veces sí. Se eres un xogador extremadamente... Se eres Ousmane Dembélé, que se mellorou moito de cabeza ese xogador. Pero é un xogador que naturalmente ambidés, manejas as dúas pernas igual de ben. Eres o tipo máis rápido das 5 grandes ligas. E ainda por riba, pois... eres boísimo cos pés, pues tampouco non fai falta que sexas un doctor na Universidade de Vigo, por exemplo. No, mellor doutor na Universidade de Vigo que en calquera outra, iso tamén. Por suposto. Pero mira, aí tamén di... Ainda así, outro día tivo unha clarísima diante do porteiro do Bayern que mandou unha a tomar por saco, non? Entón, claro, incluso así... os nervios... Bueno, ata os mellores... Ata os mellores... E logo marcou a difícil. Sí, e logo marcou a difícil, exactamente. Que foi bueno, pero estes xogadores son así.
engade por aí Celtoi a cabeza e o entorno tamén. Tamén. O entorno sempre é importante. Sobre todo neste nivel de xogadores, penso que o entorno causa máis problemas que a cabeza. Os amigos, os curmáns... Os intermediarios, bueno, todas esas cousas que están por aí alrededor do fútbol. Di tamén aquí, Dinky, yo llevo como 2 años gritando por las esquinas que Emilio tiene condiciones para ser un delantero de clase mundial. Cada año que pasa está un poquito más cerca de darme la razón. Engade tamén Manuela González, se as portas de Balaído falaran, máis dunha patada levaron as pobres. Supoño. Home, tiñamos que repasar que é a definición dun delanteiro de clase mundial. Porque, por exemplo, consideramos a Strand Larsen un dianteiro de clase mundial. Pagaron 60 kilos por ele. Home, ás veces o que se paga tampouco ten que ver coa calidade, non? Iso é dicir, ¿no? Que unha cousa é o valor e outra o prezo, ¿no? Que sempre se di, ¿no? Pues claro, eso claro. Ainda que, bueno, tamén é verdade que sí, agora mesmo é mellor o Larsen que está agora co que marchou do Celta? Pois posiblemente. Pero aí estou de acordo co que di Joaquín, ¿no? Entra na definición de delanteiro de clase mundial? Pois o mellor nestes momentos aínda non, ¿no? Penso eu. O que eu entendo que un delantero de clase mundial, ¿no? Claro, que tamén eso é... Pero bueno, eu penso que tamén o de dianteiro de clase mundial depende un pouco da definición que teñamos, pero tamén do estado do fútbol mundial. Sí, eso estaba a pensar. Porque... Quizás un xogador máis ou menos mediocre pode ser de clase mundial e noutras épocas, pois non tanto. Outro día, por exemplo, marcou un golazo espectacular con Crystal Palace no 3-1 da eliminatoria, que foi un golazo increíble. E no partido anterior que tiveron co Liverpool fixo unha cousa parecida, estampou no poste e non entrou, foi seguindo toda a liña e non entrou por nada, non? Entón, bueno, ten cousas realmente, pero está a xogar tamén segundas partes, non partidos completos. Bueno, é un delanteiro que ahora mismo está xogando para eso, para resolver ou para desatascar partidos problemáticos, non? Sí, a ver, se Harry Kane non é delantero de clase mundial, non hai ningún delantero de clase mundial. Totalmente, ahora, que así, outro día ese balón que non perdeu polo Chan dando voltas e que sacou de aí unha xogada, que eso somente o fan o superclase, non? Sí, pero é outro nivel. Mira que o criticaban, Pero cuidado porque Engade Abraham e Iago Aspas fue delantero de clase mundial. Estoy de acordo. É un dianteiro de clase mundial. Estou de acordo. Eu sempre digo que se non chega a estar o inútil de Brendan Rodgers cando estivo no Liverpool, Iago Aspas hubiera destacado, pero a ese nivel, ¿no? Que para nos destaca, lógicamente, ¿no? Pero sí que teña eses mimbres, ¿no? Nese momento a ver, o que tiña por diante non era malo tampouco, Home, claro. O que tiña por diante, menuda besta. Pero eu lle boto moita culpa a Brendan Rodgers. Eu non fixen bueno, de momento. E que vendo con perspectiva un Iaguiño, que cantos nos tiña, 25, 26, bastante xove. Sí, por aí, sí. Non era tan común, o sea, sí que, por suposto, moito xogador internacional na Premier, pero agora eu imagino a Iago que non creo que teña un nivel moi elevado de inglés. Non ten pinta. Algo fala, non? Cos árbitros. Algo fala, pero non creo que... Non creo que lise moita literatura. Aquí estamos entre moita xente moi lida en literatura inglesa. Non creo que Iago teña moito coñecemento da filoloxía inglesa, pero o sea, quero dicir que a adaptación non tivo que ser fácil ali, pero aínda con todo, sí que eu creo que un Iago xa máis veterano, con 30 anos, 29, 30 anos, tal, era un dianteiro que podía xogar prácticamente no equipo que quisera. Era un dianteiro, era por definición un dianteiro de clase mundial. Un dos mellores 15-20 dianteiros de Europa, sen dúbida. Bueno, pois se queredes imos coas puntuacións deste partido porque toca falar dunha vitoria e por fin pois podemos achegarnos e realmente dar puntos porque no mes de abril foi bastante complicado, así que agora abrimos maio con puntuacións, así que o que se atreva que vaya primeiro.
Que Eu teño claro máis ou menos. Dalle. Pois dai, Bueno, dai. hai xente para dar puntos hoxe, de que así como outros días Tamén, sí. é difícil atopar a quen darllos. É unha hoxe. Sí, pero nada, eu voulle dar un puntiño a Williot por esa xenialidade no pase de tacón. 3 puntos a Moriba, que para mí fixe un partidazo e foi unha das mellores novas ver a ese Moriba de novo aportar esa contundencia, ese control no medio campo. E os 5 puntos hoxe vou dar a Iago, porque non só pola xenialidade do segundo gol, senón porque creo que son merecidísimos. Ainda así, Javi Rodríguez é un tipo que fixo boísimo partido outro día tamén, hai algún Fer López podría levar algún puntiño tamén, Jugla fixo moi bo partido tamén. Moito esforzo, sí. Pero quedome con eses 3. Pois aí están Billiot, Moriba e Aspas os 5. Pois eu vou darlle os 5 puntos a Juglar tamén polo que falamos, ¿no? Este é un partido realmente onde pues, podemos dar 5-3-1 a moita xente, porque houve traballos de moita factura, pero penso que fixo en total un dos seus mellores partidos moi completo en todos os aspectos, asistencias, molestar constantemente os centrales rivais, fixo un traballo bastante bo. E tamén vai estar en ascenso, ¿no? Eu penso que nos partidos que quedan, Jugla pode ser un xogador importante de cara a intentar pues, esa clasificación, ¿no? Entón, os 5 puntos van para aí. E vou dar 3 a Iago, porque penso que fixo un partido tamén inmenso, non somente o gol, os detalles que tivo, a visión que aportou sempre, xogou pues, 60 minutos a un nivel altísimo. E tamén penso que hai que premiar todo o que nos fai disfrutar no campo. ¿No? Pero, tamén podría darllos a Moriba, sen ningún problema. Voulle dar a Moriba o punto, como podría telo dado a Williot, por as mesmas razóns, ou a Rueda, porque, houve un traballo de moita xente impecable, pero sí penso que hai que premiar ese traballo, ¿no? De que non se ve tanto, levaba tempo sen destacar, e o outro día pois sí que conseguiu recuperar balóns, tareas defensivas, manexar un pouco mellor o centro do campo e unha boa parte de que a defensa funcionase tipo con el, ¿no? Entón, ese punto tamén de recoñecemento. Pois falta Joaquín sí. E eu, non sei se queres ir ti primeiro, Joaquín. Vale, podo decir, está difícil, non é doado. Vou tirar por romanticismo, Vou tirar por romanticismo. Vou tirar un puntiño para Ilaix, 3 puntos para Aspas, e só polo taconazo, só por iso, 5 puntos para Aspas. Moi ben, moi ben. Porque hai accións que valen por todas as demais. Pois eu daríalle puntos tamén a todos os que decides. Billiot vai quedar fora do meu. É que lógico. Porque é moi difícil, non? É moi difícil. Pero eu doulle un a Jugla, como lle podía dar tamén 3 ou máis, pero que queda con un Jugla. 3 Iago Aspas polo que aporta e tamén eu penso prácticamente polo xa anímico, non? Porque dame a sensación de que estamos a ver os derradeiros partidos de Aspas, agardo que non, pero quen sabe, non? Eses 3 puntos sí, porque marca, porque volta a ter presenza, porque está metido no partido, no equipo. Aspas vai ser importante ata o final. E quizáis por iso penso eu que Aspas debería quizáis colgar as botas ao remate desta tempada. Xa houbo homenaxe en Europa, tivo certa presenza en algúns partidos importantes. Agora, cando o Celta está a xogarse Europa, pois continúa de cando en vez a ser importante a marcar goles como que marcou, que ademais foi un gol moi ben metido, porque realmente chegou e viu o espazo perfecto e a perna cambiada realmente conseguiu marcar un gol importante. Sorprendeu a defensa, Sí, sorprendeu. Esa diferencia de 2 goles que finalmente ten moita importancia, non? Porque
de 2-0 e despois 2-1 a 1-0 e despois 1-1, as cousas cambian moito, non? Penso que Aspas meteu o gol cando había que metelo. E moi contento polo traballo de Moriba. Por tanto, 5 puntos neste caso para Moriba. Levaba varios partidos en gustarme absolutamente nada. O dixen nese caso, e neste partido, en cambio, pois gustoume moito, así que leva os 5 puntos. Joaquín es capaz de darle 3 puntos a Bamba. Absoluto. Vaite perseguir o bambismo de aquí a que se cancele o Barceleste. Eu confiei moito. A veces un confía e non vai ben as cousas. Estás máis encasillado que Cañita Brava, prácticamente, Joaquín. Bueno, con razón. Estive dando a tabarra 2 anos con Bamba. E bueno, Abraham di tamén por aquí que mellor que Aspas renove porque esa clase hai que seguir véndoa. Se ti, Antón, se ti fosas o curmán de Iago Aspas. Sí. E ven Iago tal e dice non sei se seguir un ano máis, non tal. Ti que lle dirías a Iago? Ti dirías... É unha boa pregunta. Eu sou moi de Roger Federer. Penso que Roger Federer se retirou do tenis cando tiña que facelo e penso que para o seu legado é moito mellor que o contrario, que continuar xogando. E mira que estaba a chegar a semifinais, ás veces a finais e tal, pero chegou un momento en que dixo xa non estou ao máximo nivel, é o momento de deixar a raqueta, non? Eu faría o mesmo, eu aconsellaría o mesmo a Iago Aspas, sabendo que a decisión final pois recae simplemente en él, non? Pero se eu fose alguén que estivese preto del na familia ou un bo amigo, etcétera, pois falaría neses termos, non? Pero claro, é certo o que di Abraham, non? Pero tamén é certo que cando un xogador penso que os xogadores saben cando teñen que retirarse. Outra cousa é que sexan quen de facelo ou non por diferentes razóns, non? E outros marchan a Arabia a morrer ali. Pero iso sí que me dá que non vai ocorrer con Iago, non? Que penso que Iago vai rematar a súa carreira no Celta e eu penso que continuará ligado. Tivo ofertas, como debe. Sí. Tivo ofertas para marchar a Arabia, pero non. Sí, pero penso que é unha cousa que non vai facer. Eu penso que como moito eu sí que estou coa idea de que eu penso que se está encontrando algo mellor físicamente nos últimos tempos. E esa idea de decir, bueno, pues se me ofrece un ano máis, me podo retirar na casa e xa digo, este va a ser o derradeiro, recollo pues un ano tal. Europa, excepto sobre Europa e tal. Claro, é que ao final, a ver, que complicado. Non sei se é determinante, pero tamén penso que se sacada a clasificación europea, pues rematar a tua trayectoria co teu equipo outra vez en Europa, pues pode ser un momento interesante, non? Pero claro, tamén contas con que, home, supoño que non nos vai pasar, ¿no? Pero se de repente tes un ano que ven onde pegas un baixón como equipo importante e o Celta do ano que ven pues ten problemas e está en unha situación un pouco, non digo como a que está, porque estou ahora mesmo pensando en o que lle pasou a Cazorla, non? É dicir, pues consigo facer o esforzo de me quedo rebaixo, consigo subir o meu equipo a primeira outra vez e xusto cando estuvo en primeira a directiva non fai o que ten que facer, é un ano lamentable, estrepitoso, e remato a miña carreira cunha sensación moi amarga, non? Agridoce, sí. Agridoce, esa en parte, Jorge, é a miña razón, non? Polo que dicía eu antes, non? Que remata a súa carreira, evidentemente o Celta non gaña ningún trofeo, etcétera, non ten a oportunidade de levantar unha copa, non? Pero, bueno, sí que remataría a súa carreira cunha tempada moi boa, chegando moi por riba das posibilidades do plantel en Europa, e se clasifica para Europa, claro, é ese carameliño de dicir volto a Europa, non? Pero tamén ao mesmo tempo é o carameliño de dicir remato a miña carreira co meu equipo voltando a Europa e eu, pois, tendo presenza nese... Depende tamén que competición europea, non? Se fose por casualidade Champions, non, vamos, non se marcha, non marcha ni parvo. Europa League, Conference League, bueno, que xogue en Moldavia outro, que a mí dame risa. Que faga o desplazamento a Bulgaria outro. Non, ni de coña. Bueno, pero aí tamén... Eu penso que Iago
Sí. Perdón, Jorge. Non, que digo que eu creo que Iago a día de hoxe tamén sabe o papel que ten no equipo, que sigue a ser un papel moi importante, non só no campo e a nivel futbolístico, senón polo que representa e polo que aporta no vestiario. Eu penso que todos estes rapaces que comparten vestiario con Iago aprenden moitísimo del a moitísimos niveis. Non había máis que mirar a carreira outro día cando Iago marchou do campo e entregou o brazalete de capitán. Bueno, estaba emocionadísimo porque, claro, non había ningún capitán máis dos habituais no campo, e para él foi unha sensación de recoñecemento, penso que moi grande. Entón, sabendo que Iago tamén será moi consciente de que se queda un ano máis, non vai ser un ano de titularidades nin de xogar partidos enteiros, non o foi este. Claro. Non penso que o ano que ven pose a ser moi diferente. Probablemente xogase incluso menos minutos. Non sabemos como vai estar físicamente. Entón, por ese lado, sí que o mellor, sobre todo se hai clasificación europea, pois sería un aniño máis a disfrutar de Iago. Pero claro, a mí daríame mágoa que por tirar un ano máis que a retirada pois non fose, como dicía Antón, como non sei, un mellor momento. Entón, daríame mágoa por él, xa non tanto polo equipo. Sí, pero bueno, con eso contas, ¿no? Pero tamén a alguén que lle gusta tanto o fútbol como a él, penso que se ve a posibilidade de seguir co papel que tivo este ano, que eu penso que está cómodo con ese papel, porque ele é o primeiro que é consciente de decir, claro, isto podía facelo cando tiña 10 anos menos, agora non podo, pero agora podo facer outras cousas, non? E non vez, pois aínda teño pólvora na recámara para facer goles espectaculares e xogadas boas, non? Penso que ese papel non é un problema. Penso que ele incluso é encantado de poder dar o que poida aos compañeiros, aos novos, os canteiráns, e realmente, bueno, ten moito que aportar, non? E sí, penso que a idea dese último ano non va a pensar que logo vai haber un baixón do equipo, non? Sobre todo se consigue clasificación, non? Claro, e o tema da Conference pode ser incluso aínda, bueno, unha opción de título, ¿no? É exótico, pero bueno. Bueno, pero esto sabes como é. Logo cae aí a Roma, ou cae o Kensesa, o Brentford, o equipo Kensesa, o Brighton, esos equipazos que é moi difícil. As cousas como son, o sea, se a Iago todavía disfruta ir a adestrar, ir a xogar e tal. Se ten un momento que él dice, prefiro quedar na casa cos fillos, coa muller, aquí a praia en Moañas, estase moi ben en agosto, tal, fico aquí na casa. Pero ten que ser ele, no momento que o corpo di, pois non quero máis, non podo xogar fútbol a este nivel, pois que non é doado, hai poucos xogadores máis veteranos que Aspas na Liga. Sí. En esa posición, porque se falamos dun porteiro, non sei, no medio do campo. O que eu xa non vexo tanto é o que daqui Celtoia de que podería retirarse en decembro se non se atopase ben o animado. Eu teño a sensación de que Iago ou xoga toda a tempada ou non xoga. É unha cosa moi rara esa, de retirarse en decembro e tal. Xo fixo Navas, Jesús Navas o fixo. Pero non... Xa tiña palabrado, xa... Non lle topo moito sentido a iso, a verdade. Non, pero non. Pero bueno. Igual haber algún tipo de acordo co clube para, non sei. Se asina un ano, el va a estar o ano inteiro se non ten ningún problema físico ni nada así, vai non facer, Sí. Bueno, temos aquí a seguinte imaxe que quero subir aquí para que a vexamos todos. Que nivel de edición. Sí, agora sei utilizar as imaxes, entón hai que aproveitar, ¿no? Dice que tamén Piqué se retirou en decembro. Piqué retiraron, creo. Sí, bueno, pode ser. Retirou o Inter, creo. Estes son os 4 partidos que restan na tempada de Liga. Partido fronte ao Atlético de Madrid. As horas, por suposto, son horas de... Estaba pensando, as horas son confusas. Sí. As horas son de Tennessee, hai que engadir 7 horas máis para Vigo. É dicir que ese partido do Atlético é o sábado ás 6:30 da tarde, non ás 11:30 da mañá. Pero bueno, que o ordenador é o que é, ten aquí a hora local, non? Entón, Atlético de Madrid-Celta, despois Celta-Levante, Athletic Club Celta, Celta-Sevilla. Sabemos os horarios dos 2 primeiros, pero non dos 2 últimos, porque
serán todos os partidos a mesma hora, nesas dúas derradeiras tempadas, xornadas, non? Entón, bueno, o primeiro partido que era importante gañar, gañouse, que foi o de onte, e agora, pois, temos unha saída ao Metropolitano. E diciades ao comezo do programa, agora que imos xa rematando, que non era un mal Inter para enfrontarse o Atlético de Madrid, non? Entón, que agardades deste partido? E se pensades que realmente o Celta ten verdadeiras opcións de sacar algo positivo dese partido en Madrid. O Inter perfecto foi a semana pasada, pero non é mal a situación, sobre todo se pasan. Se pasan a final da Champions, imaginade a festa que pode ser iso. O sea que mañán eu, por moito que me pese, vou co Atlético por dúos motivos. A morte. Por motivo da quinta praza e porque xogue, vamos, o Atlético C. Sí, o máis posible, ¿no? Que además que xogue mañana se pode xogar tempo cumplido, sí. prórroga, penaltis, todo. O que estabades a dicir, sí. Penaltis, sí. O máis fundidos, pues. E que pasen, e que teñan festa en Londres, e que perdan o bo. 50 penaltis, o que faga falta. E todo non é un mal momento, pero bueno. Se tivésemos a defensa en mellores condicións, pois non era un partido incluso para gañalo, non? Se rascamos algún puntiño e podemos facer, bueno, puntuar aí, non estaría mal, non? Eu penso que os partidos importantes son os 4, pero os partidos de puntuacións complexas son Celta Levante e el Club Celta, non? Eses 6 puntos para min son os fundamentais, non? Porque, bueno, podemos chegar ao último partido xa coas cousas máis ou menos claras para ambos os equipos. Entón, bueno, se precisamos de puntos, pois tamén eu prefiro ter un rival que xa non teña ninguna preocupación nin para arriba nin para baixo, pero xusto destes 4 penso que o bloque importante son os 6 puntos do martes e do domingo que ven, non? A mellor situación posible sería pois eso, que o Atlético gañase a semifinal. Sí. Logo, o Levante que chegase xa despois de palmar a sonada seguinte casi medio descendido. Sí. Eso, vamos, por imaginar, O Athletic Club, ese vai ser duro. Sí, ese sempre vai ser duro. Non creo que ese é o partido máis fastidiado. E logo cun Sevilla xa salvado, quero decir, se o Sevilla xa non se xogase absolutamente nada e o Celta xogase Europa, pues xa sabemos como son este tipo de partidos. O vimos outro ano pasado en Getafe. Sí, que pode ser un Celta-Getafe, ¿no? Como ano pasado, claro. ¿no? Efectivamente. Claro, o equipo que está xogándose algo importante xoga o 100% e outro equipo xoga o 60%. O sea, que lle pones un pouco de gañas o partido o levas para diante. Se o Sevilla xoga a vida, por suposto, pode ser, pois teñen que poñer o 150%, non o 100%. Pero eu creo que sí, que contra o Atlético podemos rascar un empate, creo eu, a verdade. Eu non sei se o imos rascar, pero eu vexo o posible. E máis, se dan todas as variables pasa de rolda na Champions que o gallá, que cheguen fundidos, como dicíamos antes, xogando co Atlético C. E destes 4 pensades que vai haber 2 victorias, 2 empates ou que perdemos algún dos 4? Que Celta ímos a ver, Jorge? Que Celta ímos a ver? Claro, é que a sorpresa esa, ¿no? Eu penso que en Bilbao ese é o máis difícil. Puntuar vexo máis complicado que puntuar en Madrid. O do Atlético é sempre difícil porque o Atlético é un dos 3, non? Pero o Athletic Club é un equipo moi complicado e ademais eu vi un partido do Athletic desta xornada. Alavés, non? Alavés Atlético. Fronte ao Alavés e como conseguiu remontar bueno, é un equipo con que hai que ter moitísimo cuidado. Entón eu penso que ese é o máis complicado para min. Eu penso que se hai un partido que o Celta pode realmente perder é ese, o do Athletic Club. Os outros, pois non sei se victoria ou empate ou que pasa,
pero do Athletic Club é o que eu lle teño de todos estes máis medo dos 4. Sí, tamén polo momento no que vai chegar, non? Porque, claro, é o terceiro dos 4, xa hai 6 puntos en xogo, non? Tampouco sabes que lle pasou o Athletic Club nos seus resultados outros, co cal, claro, vai depender moito das contas que teñan feitas os dous equipos nese momento, non? Entón, claro, non é o mesmo pois que a Atleti chegue con 2 victorias a un tercer partido, que teña 6 puntos de 6, e que nós pois tiñamos 4 ou tiñamos 2 ou tiñamos tamén os 6, non? Que todo pode pasar, non? Claro, dependerá do resto de carambolas que teñamos. Que agora mesmo estamos pois nesa posición un pouco estrana, non? Entón, bueno, é complexo así falar en aberto de que pode pasar, non? Con resultados xerais. Pero o normal será que cheguemos a ese partido os dous equipos tendo opcións de clasificarnos. O normal entón, bueno, polo menos esperemos que sexa un bo partido. Se os dous están a xogar a vida, bueno, non a vida, en este caso, por sorte, pero a xogar algo importante. O que está claro é que despois da vitoria fronte ao Elxe, cando quedan 12 puntos, o Celta realmente depende de si mesmo para manter esa posición e clasificarse para Europa. O que pasa é que do que depende non é doado, porque implica que hai que gañar partidos difíciles, que hai que dar a cara en partidos que non van ser nada doados. Entón, sí, depende de si mesmo, pero nunha situación non moi sinxela. Está claro que os partidos que restan pois van ser complicados, especialmente o vindeiro o dos dous atléticos, non? O Athletic Club e o Atlético de Madrid. Os dous fora da casa. Son os máis complicados e fora da casa, ademais. E vos pensades que con 6 puntos dos 12 aseguramos a sexta plaza seguro ou non pensades que non? Non, pero pode ser. Eu creo que non, especialmente porque se perde fronte ao Athletic Club. Sí, aí xa contabas co resto, non? Entón, claro, depende un pouco do que fagan os demais. Pode chegar, depende do que pase, pero, home, en riba da mesa, a metade... Matemáticamente non, dende logo. A metade é pouca renda. É que onte lía comentarios de xente dicindo que con 6 de 12 estaba feito. Eu pensaba, eu non penso que non. Pode ser, pero no, seguro... Eu sempre suspendín matemáticas, así que non vou dicir máis, pero penso que con 6... Como quedamos na ida contra o Atlético? 1-1, pode ser. Porque ese o Galaverás non me lembro como quedamos en Balaídos. Sería na época que... Non gañamos 2-0. 2-0. Gañamos aquí. Sí, é que... 2-0, goles de Billiot e de Jones. Sí, que gañamos. Por eso lembro, que non estaba o Leti nese momento un pouco así, e non sí, e penso que foi unha victoria. Entón, claro, tamén... Pois se perdemos por todavía temos o Galaverás gañado. O rascar un empatiño... sería... Claro, un empate non estaría nada mal, evidentemente, fora da casa. Como dicía alguén... É un partido mellor, pois, máis para un empate, o mellor empate con goles, non? Con opcións e tal, pois, non sei, un 2-2, unha cousa así, pero por lo que estás a xogar e tamén polo tipo de fútbol que propón o Atleti, non? Pero, claro, eso sempre depende de como se chegue ese momento, non? Se houve xa alguna recuperación, se temos algunha baixa máis, claro, que ahora mesmo hai que ir, pois, o tema da chapa e da pintura hai que ir semana a semana. Sí, efectivamente. Mega xustas. E as últimas xornadas sempre dan esas sorpresas, non? Que un non agarda e entón, bueno, pois quen di que o Levante non chega a Balaídos e gaña o partido. É dicir, que as últimas xornadas sempre dan ese tipo de carambolas extrañas. Os equipos xa non están pois no seu mellor momento da tempada en moitos casos. Entón, bueno, pois é moi complicado. Pero, bueno, en especial no partido fronte ao Atlético de Madrid, para rematar esta emisión de hoxe, que pensades que vai ocorrer? Eu comezo nesta ocasión dicindo que o Celta non gaña o partido fronte ao Atlético de Madrid e penso que vai perder 2-1, gol de Williot Svelbar.
Tamén entrando pola porta como no Bernabéu? Estaría ben. Estaría ben, aunque Estaría ben. Iso é ben difícil, hai poucos xogadores que poden dicir o que pode dicir Bilio. Pois sí. Eu creo que o Atlético... Dime. No, di. Eu creo que palma contra o Arsenal. Creo que vai palmar contra o Arsenal. Non vexo moitas posibilidades do Atlético. Porque que fixo bo partido na ida, Fixo un partido moi digno e para mí mereceu gañar o partido de ida ao Atlético. Pero non... Cústame ver o Atlético. Eu escoiteino na radio, Joaquín, escoiteino no coche, ¿Sí? na radio, nunha emisora que hai aquí que se chama algo así como Sirius FC, unha emisora que fala só de fútbol. Aí está Eric Winalda, están algúns xogadores ingleses tamén, falan, por suposto, moito da Premier League, entón eu no coche ás veces escoito esa emisora, e aí estaban a narrar o partido, eu estaba nunha viaxe en coche, e precisamente estaban de acordo co que ti dicías, que o Atlético de Madrid tivo máis ocasións para gañar ese partido, sobre todo na segunda metade, e non foi quen de facelo. Sí, pois eu creo que va a palmar, que non va a conseguir gañar o Arsenal, e iso vai facer que teñan que pues este estilo de vergoña de ter que gañar o seguinte partido e bueno, o Celta seguramente sufra iso. Non vexo un Celta agora mesmo pletórico como para levantar un partido contra un Atlético que xogue con todo. Entón vou dicir un 3-1 para o Atlético. E quen marca? Marca Borja. Bueno. Susi? Pois eu vou dicir ese resultado tan manido ao principio de Liga, que era ese 1-1. Fírmase. Sería magnífico. Sí, que sería moi bo resultado. Vou dicir Billiot tamén. Veña. Que dase ben xogar en Madrid. A ver se cae un goliño. Cando vexo aquí, estou indo aí porque de súpeto desaparecín. Estou indo aí. Sí, estás. Non, sí, perfecto. Estás. Di aquí Manuela González, se o Celta fai 6 puntos máis, o Getafe e o Athletic teñen que gañar 3 e empatar outro para pasarnos, e eu non o vexo moi factible. Entón, bueno, nunca se sabe. Manuela pensa que con 6 puntos podería ser. Sí que é certo. Jorge? Bueno, pois tamén eso depende moito do que pase, non, nese partido, de como chegue o Atlético. E aínda que eu penso que pode ser un partido para gañar, non estamos neste momento, digamos, moi co noso mellor plantel, non? Se podésemos contar cos xogadores das nosas boas sensacións de outros partidos, pois o mellor si que era un partido ata para gañar un 3, non? Pero aquí penso que pode haber goles e pode haber pues, un empate a 2. Non? Atención, Jorge. Antes de que o dixese, Veña. Antes de que o dixese, Jorge 2-2. Xa o tiñas anotado. Houve aí unha telepatía perfecta. Pues sí. Tiña Faciana de 2-2, Jorge. Tiña Faciana de 2-2, 2-2, penso que sí, que va a haber goles e que va a ser un partido onde, bueno, comezamos rascándose puntiño que non vai estar mal. E quen marca, Jorge? Pois marca Williot e Aspas. Williot e Aspas, moi ben. Pois iso estaría moi ben porque o Celta sumaría un puntiño máis, estaría aí máis preto de voltar á competición europea. Realmente sí, de ouro sería. Como de ouro realmente están a ser os resultados do Celta esta tempada, porque eu penso que hai que recoñecer que o Celta está a xogar, está a conseguir resultados, eu penso, moi por riba do plantel que ten, tanto en Europa como na Liga, e bueno, hai que estar contentos. Podemos criticar cousas, evidentemente, porque para iso está o programa, para falar do que pensamos, estar de acordo ou en desacordo e tal, pero o que está claro é que, dende o punto de vista dos resultados, dicía Claudio que esta é unha das mellores tempadas xa da historia do Celta, bueno, é difícil non estar de acordo con el, especialmente se o Celta regresa a Europa. Pero bueno, sí, ese é un debate para o derradeiro programa da tempada, cando xa saibamos o que pasa despois destes
destes 4 partidos que restan e cando remate maio xa saibamos se o Celta está de volta en Europa ou non. Algún comentario final, Jorge, Joaquín, Susi? Pois nada, que penso que mentras teñamos opcións temos que pelexarlas, intentar pues, facer o mellor posible. E a ver, poden ser 4 partidos interesantes e bueno, todo depende un pouco que dices antes, ¿no? De que versión do Celta imos ver, como vai estar a xente, pero bueno, polo menos que este final de tempada sexa un pouco semellante ao do ano pasado, no? Decir, bueno, non estamos preocupados por outros cálculos para outras cousas, estamos preocupados por intentar clasificarnos para Europa, pois penso que xa é un éxito, no? Que non estemos preocupados de outras cousas como outros equipos, no? Mesmo noutras ligas, pois é moi interesante, moi positivo, no? Realmente, pois o clube debería pensar, no? Que con pouco máis de esforzo poderíamos ter un proxecto moi competitivo, realmente. Moi competitivo. Estou de acordo. Dúas tempadas mirando cara arriba na táboa, non cara abaixo. E co que nos temos que quedar, voltar a Europa por segundo ano consecutivo sería xa a puntilla final. O que estaba a dicir Jorge, que encontraron a peza clave, que a chave foi Claudio. Se monta un equipo un poquinho xeitoso en torno a esa idea que ten este grande adestrador que temos a sorte ou a carambola de que Benítez aí será, pois a pouquiño que se esforce a directiva, eu penso que isto pode ir para longo, polo menos para non sufrir de aquí a uns anos. Pero Susi, se estamos facendo todo o que dixo él. Claro. Ao final, temos que agradecerlle moitísimo. No, croaba ben. Croaba. Saiu rá, como di Xuse, e iso foi bo para... Eu só quero puntualizar que estou reventado. que difícil é xogar o fútbol, Sí, porque outro día, porque eu xogo de dianteiro, no E os luns, ainda por riba. Sí, en digo. Luns e mércores. Temos dúas sesións. No, mércores non. Mira, 2 partidos por semana e aquí están a queixar. Claro. Non chego son moitos partidos. O mércores non chego ni paro. Non hai there's no a single chance. Non hai ninguna probabilidade de que xogue o mércores. Bueno, quizás 5 minutillos, 10 minutos. Pero eu outro día estaba fixándome moito en Borja. En como se move él, porque a ver se queda algo, a ver se por osmosis, ¿no? Para ver se ven para a miña mente algo tal. Cada xesto que fai é dunha calidade, o sea, que tampouco foi unha exhibición. Esa definición coa esquerda, así, de remate rápido, tal. Non sei, que quero decir, despois de moitos anos de xogar o fútbol, reencontrarme co deporte, faime valorar moito máis ata Cervi. Ata Cervi parece un xogador espectacular, se compara con nivel. Sí. Pero bueno, nada. Un placer falar con vos. O Gallá que bueno, que as cousas dense ben, que mañán o Atlético gañe 0-3 o Arsenal, festexen toda a noite, 72 horas en Londres de locura ali, e chegue, vamos... Pero 0-3 non pode ser, ten que ser 3-3 e ir a penaltis, claro, e tirar polo menos 2 tandas cada que tienen ata os porteiros, se pode ser. Iso sería o plan de doado para o Celta. O plan Pois vou despedirvos con isto que di aquí Cine Español, que é gañamos no Bernabéu, perdimos un 0 no Camp Nou, por que non se vai gañar no Metropolitano? Let's go, Celta! Veña, Cine. Pero entonces por iso, según o que diría Microsoft Data, ¿no? Se gañamos un e perdimos outro, este hai que empatalo. O sea, o 2-2 é claro. O no Metropolitano. Bueno, outro día tamén non comentamos, ¿no? Que tiñamos esa cousa curiosa de 11 victorias, 11 derrotas, 11 empates. Equilibrio. Que foi increíble, ¿no? Que foi unha cousa tremendamente anecdótica, pero foi bastante gracioso, ¿no? Temos que adicar un... 11-11-11.
Ia decir, agora 12, 11, 11, sí. Ia decir un obituario, pero tampouco. Para hacer Deixa. Unha homenaxe, despedida, ¿no? unha despedida. Sí, unha homenaxe en tono un pouco sarcástico, fichas de Cervi, que está ali no top 3 de pifias, porque eu lembro cando fichamos un extremo desequilibrante, goleador, acabou sendo un lateral esquerdo maísimo. Bueno, dos que menos están a xogar, pero aí están, ainda entrará nos anais das rarezas estas que de cando igual ficha polo Coruxo ou polo Rápido de Bouzas. Bueno, en Vigo vívese moi ben. Está contento en Vigo, pois se pode quedar, pois bueno, o Coruxo que agora se meteu no playoff, pois o mellor precisa dun reforzo. Playoff a primeira RFF. Sí. O sea, bueno, igual podía xogar un minutiño aí. Sí, aí ten opcións. Pois con esa lembranza para Cervi, rematamos este programa. Grazas, Joaquín, por estar aí unha vez máis. Descansa, toma Gatorade ou o que sexa para recuperar e a dormir ben. O xemelgo está agora mesmo vibrando. Bueno, pero mereceu a pena. Unha aperta a Franco Cervi que non é nada persoal, que é unha aperta como persoa e como rapaz, sí. Deseso o mellor e que é unha mágoa, a verdade é que unha mágoa cando un non pode triunfar pero bueno, pero tamén os últimos 2 anos parece un pouco cara dura, pero bueno, unha aperta para Cervi. Unha aperta tamén para Susi, grazas por estar aí unha semana máis e voltamos a vindeira a ver con que resultado do Metropolitano. Nada, grazas a vos. A ver se gaño unha porra, que hai tempo, empecé moi ben esa tempada aí acertando algunha, pero... Bueno, con este 1-1 é posible, o 2-2 para min é o máis... un resultado que gusta, que no Celta gusta. Sí. Grazas tamén, Jorge, que vayan ben os exames pros alumnos e que pouco a pouco se acheguen esas vacacións de verán que todos agardamos. Sí, ainda queda para iso. Ainda hai tempo, sí. Pero bueno, ahora entramos noutro ritmo que tamén permite facer cousas está ben. A ver que tal que pasa o domingo, que pasa o martes que ven, ¿no? Que, por certo, temos partido no día de Bar. Sí. E a ver que pasa, a ver como se dan estes 4 partidos que faltan. O vaya para estar facendo un programa de peche de tempada, non somente falando do ben que o fixemos este ano, senón desa clasificación por segundo. A Champions. E como están a chamar a porta, pois teño que rematar. Vou deixar o balón botando e vos podedes berrar o ala Celta. Preparados? Preparados. Como sempre, o de sempre. Ala Celta. Agora, bueno, aquí ven a pechar. Unha aperta, Antón.